O bar A Lareira, en Rianxo, foi o lugar escollido para a presentación da 7ª edición da Ruta de Tapas de Barbanza a Arousa, unha cita xa consolidada nas actividades programadas pola Mancomunidade, co fin de apoiar o sector hostaleiro e comercial da comarca, o tempo que desestacionalizar tamén a oferta turística, nunha época ademais de tempada baixa de visitas. Na edición deste ano participarán máis de 40 establecementos dos 4 concellos e o formato será semellante ao de anos anteriores. A Ruta de Tapas enmárcase na estrategia da Mancomunidade de promoción e potenciación da gastronomía local. Barbanza a Arousa ten unha gastronomía impresionante, tanto en produto fresco, en conserva e tamén nos viños da ISP Terras do Barbanza e Iria. Entón, que menos que poñela en valor. Era un proxecto que tiña que realizarse, que o realizamos todos os anos, para poñer en valor esa gastronomía e tamén os establecementos do territorio que, ademais, pois, nas súas elaboracións, eles mesmos son capaces de poñela perfectamente en valor. Canto mellor o fagamos, máis vai repercutir en cada un dos nosos negocios. Por eso convido a todo o mundo que teña un negocio de hostelería a que se sume. Este ano seguimos máis ou menos uns 40 participantes, pero xa hai unhas variantes importantes de que este ano sí xa generou neles pois unha inquietud de estar preparados, de estar pensando na tapa, elaborándoa, que como sempre as tapas que facemos son con produtos locais, produtos galegos, para ensalzar un pouquiño pois toda a nosa gastronomía. Isto non é posible se non hai vontade da hostelería en querer potenciar esta actuación. A Mancomunidade non deixa de ser unha ferramenta nas súas mans, pero son eles os que se teñen que implicar, axudar e buscar, pois, de alguma maneira, o complemento coa Mancomunidade de Arousa Norte para impulsar estas actividades. Outro ano máis a proposta contará coa colaboración de 3 adegas da zona, Cazapitas, Saborido e Entre os Ríos, da Indicación Xeográfica Protexida Viños da Terra do Barbanza e Iria, que poderán degustarse acompañando as tapas. A ruta arrancará esta fin de semana en Rianxo e durante as seguintes fins de semana de novembro e a 1ª de decembro seguiránlle Boiro a Pobre Ribeira.